Boas tardes. Vamos dar comezo a esta sesión ordinaria do Pleno Municipal. Vamos a empezar polo punto número 1 da orde do día, que é a acta da sesión ordinaria celebrada polo Pleno Municipal con fecha 5 de setembro de 2019. Algúnha anotación ou observación por parte do Grupo Popular? Sí, para tonterías. Na segunda páxina, no párrafo que di que algunhas inversións e colectivos para mellorar zonas de ocio. Bueno, para digo é para mellorar as zonas de ocio, non dá a impresión de que os colectivos, as zonas de ocio a mellorar son por os colectivos. No seguinte, no tema, cando facemos referencia ao compromiso plenario adquirido o 5 de xullo, concentrándose en compromiso, centrándose no compromiso, e despois tamén dúas liñas máis abaixo onde falamos dos equipos femininos, porque desapareceron este ano, se formaron, se fundaron, non sei exactamente o que dixen, pero iba nese sentido. E nada máis. Sí, é verdad, nas votacións deste punto di que se aprobou por maioría de 7 a favor e a rigor mixto e 6 en contra a PP. Ojalá tuviéramos 6, pero foron 8 a favor de 4 abstencións o PP e PSOE e 1 en contra de son. E nada máis, non sopa. Algúnha aclaración ou observación por parte do PSOE? Sí. Algúnha aclaración ou observación por parte de Somos? Estaba eu comentando antes a Dolores que no punto onde se debateu o orzamento municipal falta unha boa parte do debate que se produceu, sobre todo a parte final. Eu entendo que foi por resumir un pouco o tema, porque foi largo, pero tamén entendo que se fixeron declaracións por parte de uns e de outros que teñen que estar recollidas da mesma maneira que cando che preguntou Pepe polo centro de salud, a resposta tamén queda moi condensada. Te hecho unha resposta larga, unha exposición do que habías falado, de con quen habías falado e todo eso, e eu entendo que queda moi demasiado resumido e que debería quedar, dado que dixeches, recollido con un poquinho máis de extensión e concreción. Bueno, en todo caso, estes plenos están grabados, por lo tanto, o que a acta, eu creo que está nun amplio... Yo el acta procuro hacerlo lo más exacta posible, pero tener en cuenta que lo que dice el reglamento es una resumen sucinto de las intervenciones. Entonces, claro, tampoco podemos que se vaya... Bueno, hai cousas que se expresaron que non aparecen, non que estén resumidas. Vale. En todo caso, bueno, sempre queda... Eu non suelo falar das actas, foi chamou má atención, e senón non hubiera dito nada, pero bueno. Alguna aclaración, alguna observación? Sí. Bueno, eu tiña notado o que dixo Ramiro da votación e teño dúas tamén cositas non son nosas na página 4 que eu creo non, é dicir, confirmei no hoxe coa grabación con Jessy que non están correctas, por eso as digo. E no terceiro parágrafo, donde estaba falando Pepe, di que é un orzamento para 3 meses e tal, e ao final di, despois de todos os problemas que houve para aprobar o anterior orzamento, e é o orzamento actual, o de 2019. E ao final desa mesma página tamén di que, en palabras de Enrique, se non me equivoco, quere facer unha referencia aos clubs de fútbol en prol da igualdade. Fai 10 anos nin unha sola muller xogaba fútbol en Ribadumia, polo que solicita un incremento de 8.000 euros. Non, que se teña en conta ese feito para incrementar as partidas para o fútbol feminino. Pasamos a votar entonces este punto. Entendo que incluindo o que falta ou... Sí, vale, entonces. Votos a favor? Abstencións 0. En contra 0. Pasamos ao punto número 2 da orde do día, que é o Pacto de Alcaldes para o Clima e a Enerxía, loita contra o cambio climático. Pasa a desarrollar este punto a concelleira Pilar Martínez. Tal e como falamos na comisión informativa do outro día, traemos para aprobar unha adhesión a un pacto dos alcaldes que ven funcionando desde o ano 2008 a nivel mundial, e a intención é que se aprobe en pleno e logo hai que firmar a adhesión. Así, para poñervos un pouquiño en antecedentes,
este Pacto dos Alcaldes é un movimento mundial, como dicía, centrado fundamentalmente en Europa, pero que se leva a cabo tamén en outros países, donde se agruparon todas as autoridades locais, son locais solo, democráticamente constituídas, que de forma voluntaria pues, se comprometen a cumprir cos obxectivos que a Unión Europea ten en materia de clima e enerxía. Como vos dicía, o lanzamento primeiro foi no ano 2008 en Europa e, aínda que os obxectivos en primeiro prazo eran ao ano 2020, que xa estamos nel, ahora mismo nos comprometémonos ao ano 2030 e hai algúns tamén cara ao ano 2050. Como vos dicía, é un pacto de autoridades locais que están ligados directamente á Unión Europea, sin intermediarios nin das comunidades autónomas, nin das deputacións, nin do Estado, directamente coa Unión Europea, e unha das cousas importantes é que nos dá acceso a financiamento para poder transformar os proxectos que se pretendan levar a cabo directamente coa Unión Europea, ben a través dos Estados membros ou das institucións financeiras ou incluso do Banco Europeo de Investimentos. Para que vos fagades unha idea, teríamos acceso a todas esas axudas que ahora mismo ten en vigor a Unión Europea, desde fondos estruturais e investimento europeo, programas de financiamento, axuda de desenvolvemento de proxectos, é dicir, todas esas que están aí son axudas que, por exemplo, ahora mismo o Urban, o Fondo de Cohesión, nos podemos acceder a eles, pero sempre a través de outra administración, ben sexa a Xunta ou ben sexa a Diputación. Para estas cousas poderíamos solicitalos directamente, sin pasar pola comunidade autónoma ou pola Deputación. Isto era o que vos dicía, para que vos fagades unha idea, ahora mismo son 326 millóns de personas, 671.000 que están suscritos por eses pactos dos alcaldes en 59 países e casi 10.000 administracións locais que están agrupadas. Se vos fixades, aínda que os puntos están así, vedes que fundamentalmente en Europa. Dentro de Europa, fundamentalmente, Italia, a zona de Suiza, a zona dos Países Baixos, Portugal bastante e o sur de España. E se vos fijades na zona de Galicia, pois ahora mismo eses puntos están, por exemplo, Cambados, está Poio, está Sanxenxo e os concellos do outro lado da ría, Boiro, Rianxo, a Puebla, por exemplo, Santiago, bueno, Noia, Brión, todos eses son concellos que están xa adheridos, Marín, que se acaba de adherir tamén, a este Pacto dos Alcaldes. Cales son os obxectivos ou os compromisos que nos comprometemos a aceptar este pacto? Por un lado, acelerar a descarbonización dos territorios, e iso vai implicar fundamentalmente intentar reducir os gases de efecto invernadoiro nun 40% para o ano 2030. En principio falan de gases CO2, pero supónse que van ser todos os gases dese estilo. Por outro lado, fortalecer a capacidade para adaptarse aos cambios que vai haber polo cambio climático, que é iso que se chama aí aumentar a resiliencia, que é unha palabra que significa, pois non hai porque eu era a primeira vez que a escoitaba, a capacidade dun sistema social ou ecolóxico de asumir esas alteracións que nos van a vir polo cambio climático, conservando as formas básicas que tiñamos de funcionamento. E, por outro lado, o obxectivo fundamental conseguir que os cidadáns teñan acceso a unha enerxía segura, sostible e asequible e, entre outras cousas, fundamentalmente acabar coa pobreza enerxética que sufren hoxe en día moitas familias, non só de España, sino de Europa e do mundo. Tamén nos comprometemos a que no prazo de 2 anos temos que presentar o Plan de Acción para o Clima e Enerxía Sostible, que se chaman PACES, e nos 2 anos seguintes facer un inventario de emisións de referencia, avaliar os riscos e monitorizar a implantación que fagamos dese plan de acción mediante auditorías que nos van facer desde a Unión Europea. O procedimento, xa o dixen antes, primeiro hai que aprobalo en pleno, despois hai que firmar un formulario de adhesión que ten que firmar a persona responsable, neste caso o alcalde, e comprometémonos a facer ese plan de acción para o clima e enerxía sostible, designando un representante municipal que actuará como responsable intermediario e cada 2 anos, despois dunha vez feito o pacto, presentar o informe de seguimento. Como vos dicía, cada 4 anos hai que actualizalo e, ademais, unha das obrigas é compartir e intercambiar o que se faga.
É importante, neste caso, a axuda que desde a Dirección Xeral de Calidade Ambiental e Cambio Climático ofrecen para facer este tipo de plans. Teñen unha oficina técnica, dan asesoramento individual, de feito, tan pronto como se aproba adherirnos ao pacto, temos que poñernos en contacto con eles e eles van facer como un asesoramento a persona que se nomee como responsable ou representante para ver a forma. Primeiro hai que darlle unha serie de datos, pois, por exemplo, o consumo enerxético do alumeado público é unha das cousas que hai que darlle, e elaborar eses plans. E ao mesmo tempo, que era o que dicía a directora xeral, o ambiente non se circunscribe a cada concello, é dicir, non respiramos o mesmo aire que Cambados, que Meis, que Meaño e todos os que están polo lado. Entonces, o que se pretende tamén é fomentar a creación de redes de concellos que teñamos a mesma similitude xeográfica para poñer en marcha accións en común. Estes máis ou menos son os pasos que están aí no plan, e este sería o que temos que firmar, é dicir, o que aceptamos e o que firmará o alcalde se se aproba, que é eso: reducir as emisións, aumentar a resiliencia, levar a cabo o inventario de emisións de referencia e avaliación de riscos, presentar o plan de acción e comprometernos a cada 2 anos revisar e auditar eses plans que estamos levando a cabo. Gracias, Pilar. ¿Alguna aclaración ou observación por parte do Grupo Popular? Todo o que sea avanzar un posiño máis no campo medioambiental e da enerxía e que sea a sustentabilidade, evidentemente estamos a favor, e además parece unha proposta moi interesante que pode ser moi productiva para todos. Gracias. ¿Alguna aclaración ou observación por parte do... Sí, nada, que igual que hai que estar de acordo sempre con participar en todas estas iniciativas, veñan das administracións que veñan, da Diputación, da Xunta, pois da Unión Europea. E nada, estás aprobando agora, supoño que, eu entendo que no ano que ven nos orzamentos terá que ir unha partida pois para empezar coa iniciación bueno, pois a revisión das líneas básicas o que ven sendo a diagnosis de como está o Concello neste sentido. É un proxecto a medio plazo que está moi interesante e, bueno, a ver que tal nos funciona. Gracias, Pepe. ¿Alguna anotación o observación por parte yo creo de Somos? Que é interesante sumarse a este tipo de medidas, porque a cuestión medioambiental xa non é que este de moda, senón que é unha necesidade plantarlle cara. Haberá que ver despois como se enfronta na práctica, como isto a fin de contas é unha firma de un documento, pero bueno, nós neste caso todo o que se faga nesta línea vamos a apoiar. Perfecto. Pasamos a votar. Votos a favor? Podo só unha cousa. A ver, en principio o tema da partida no orzamento, polo que nos comentou a directora xeral, non é necesario, porque eles teñen unha oficina técnica e nos 2 primeiros anos o que hai, ou sobre todo no primeiro, mandar información. Eles o Concello non facer nada en 2 anos. Non, facer nada non, traballar moito. De feito, esa persona... Quero dicir, non hai que poñer recursos materiais para poder... en principio hai que pasar datos, e entonces con eses datos faise unha especie de estudio de onde estamos fallando máis ou menos. Nós fundamentalmente as administracións públicas o que se nos vai pedir son facturas de gasto de electricidade, de alumiado público, todas estas cousas. Entonces, cando menos o primeiro ano tal, aparte temos unha bolseira que está funcionando, a verdad que moi ben, de medio ambiente, que está traballando moi ben, e entonces, a ver, en principio entendo que entre o departamento de contabilidade coa bolseira e tal, pois iremos apañando polo menos o primeiro ano. Despois xa e eu entendo que co investimento do IDAE pois tamén vamos a ter moito camiño andado. Perfecto. Pasamos a votar entonces o punto número 2. Votos a favor, abstención 0, en contra 0. Pasamos ao punto número 3 da orde do día, que é a modificación das ordenanzas de Escola de Ocio e Plan Madruga. Vas a comentar o punto a concelleira Pilar Martínez. Bueno, traemos unha proposta de modificación tanto das ordenanzas do regulamento da Escola de Ocio e do Plan Madruga como das ordenanzas fiscais, non relativas ao aumento, senón a modificacións que, por un lado, nos pasaron desde as persoas que levan a admisión e o tratamento das instancias, solicitudes e o tratamento aos nenos
que van, e por outro lado a solicitude de varios veciños que xa comentamos tamén, que ademais o noso grupo presentou en agosto, 9 de agosto concretamente, un escrito a instancias de Mar Rei, que precisamente a que máis relación ten con estas dous escolas, co Plan Madruga, de solicitudes que fixeron algúns veciños que son as que recollemos aquí. Entonces, os cambios afectan fundamentalmente os regulamentos, e en concreto no da Escola de Ocio e Tempo Libre pois vanse modificar no artículo 3 esas tres cousas que están aí. Por un lado, que esa sí é unha solicitude do personal que leva as instancias, que se recolla clarísimamente que teñen que ser nenos de 3 a 12 anos, porque na ordenanza anterior falaba de nenos de 3 hasta que están matriculados na ESO. Que pasa? Que na ESO pode haber... Primaria. Eu lín hasta eso, tal cual. Ata primeiro da ESO, claro, isto era confuso. Claro, entonces podían entrar incluso nenos de 16 anos, 15, 16 anos, entonces que se establecese de 3 a 12 anos. Así mesmo que se establecese clarísimamente que tiñan que estar os dous pais traballando e un deles empadroado, xunto co neno, é dicir, teñen que estar empadroados o neno máis un dos titores pai ou nai. E por outro lado, que esta foi unha solicitude que se fixo este ano, que no caso de que haxa prazas disponibles libres, se puidesen apuntar nenos que están escolarizados ben no CPI ou ben no CRA, aquí no Concello de Ribadumia, que teñen familiares de primeiro grao no Concello, fundamentalmente avós, pero que, como non están empadroados, non poderían ter acceso á Escola de Ocio e Tempo Libre, ao Plan Madruga sí que teñen acceso, que incluso poden estar no Plan Madruga, que non é necesario estar empadroados, pero non á Escola de Ocio e Tempo Libre, entonces nin a Escola de Brán. Entonces, neste caso, sempre que existan prazas, pois ofrecemos esa posibilidade de que con esas condicións se poidan apuntar. No artículo 4, é unha tamén observación feita desde a admisión do Concello, que se inclúa que teñen que presentar fotocopia do DNI do menor ou ben o libro de familia debidamente cotexado donde figure o menor, e elimínase a solicitude do certificado de convivencia da fotocopia da matrícula no CPI ou no CRA, porque eso, por un lado, é algo que se pode ver aquí no Concello, non fai falta que o traian porque é do propio Concello, e por outro lado moitas veces pídese a matrícula e os nenos aínda non están siquera matriculados porque os prazos non acabaron. No artigo 5 pídese un informe médico no que se vexa o nivel, o sea, que os nenos teñen autonomía suficiente para ser atendidos na Escola de Ocio e Tempo Libre. Na ordenanza fiscal da mesma escola, dúas observacións. Por un lado, unha petición que fixo unha mamá, neste caso, 2 ou 3 veces durante os 2 últimos anos, e que era que se puidese incluir en casos de custodias compartidas polos proxenitores, que os períodos mensuais non coincidisen co mes natural, é dicir, que se puidese, por exemplo, anotar un neno que por custodia lle corresponde estar co pai ou coa nai pois de mitade de xullo a mitade de agosto ou de metade de agosto a que remata en setembro. Consideramos que siguen mantendo o período mensual, entonces consideramos que si é unha solicitude que se podería incluir. E tamén abaixo en información pois consideran que o de máis de 2 nenos sempre pois dá lugar a dúbidas entre os pais se son 2 máis de 2, entonces querían que quedase clarísimamente especificado que eran 3 nenos ou máis para o tema da reducción e das bonificacións no que custa a Escola de Ocio e Tempo Libre. No que respecta ao Plan Madruga, esas modificacións que están aí, algunha coincide cos da Escola de Ocio de Brán, que é o da fotocopia do DNI, o certificado de convivencia e o certificado médico, o dos nenos tamén de 3 a 12 anos, e modifícase un apartado que pon que o Plan Madruga se ten que facer nas instalacións do CPI. En este caso xa ahora mesmo incluso se están facendo en instalacións municipais que son anexas ao CPI, entonces que se recolla así tal cual, e
que o horario é desde as 7:15 da mañán. No artículo 5, que isto tamén o comentaron desde abaixo, que o horario de atención que se poña, que se atende, se reciben as instancias en horario de atención ao público, porque na ordenanza pon de 8 a 15 horas, e por exemplo no Bran aquí hai horario reducido de 8 a 14, entonces para que non haxa ningún tipo de problema. E o que vos comentei ao principio, na ordenanza fiscal do Plan Madruga, que non se comentou na comisión informativa, no anexo, que se poña 3 nenos ou máis, o mesmo que no Plan Madruga, en vez de máis de 2 nenos. Non habería ningunha outra modificación. Alguna aclaración, observación por parte do Grupo Popular? Perfecto. Alguna aclaración, observación por parte do Partido Socialista? Bueno, a ver, estos suelen ser axustes, digamos, que hai pois en cada coa experiencia que se vai collendo a hora de ir vendo estas cousas. Ou se lle poño un pero, o único pero que lle podo poñer porque a min a priori pareceme todo que son modificacións bastante ben, con lógica, que non vayan acompañadas dun informe técnico que xustifica de algún modo este tipo de cambios. Eu sei que pode haber pois solicitudes de veciños, que pode haber pois suxerencias ou queixas ou incluso recomendacións do personal que leva estes servicios, pero sí que me gustaría como concelleiro na oposición pois que isto fora acompañado dun informe técnico firmado por un técnico, por un traballador que sustentase un pouco isto, pero bueno, entendo que son cambios que van a beneficiar o servicio. En todo caso, si non acaban beneficiando o servicio, sempre se pode modificar outra vez a ordenanza. Con tal motivo, esperemos que sean acertados e nada máis. Alguna aclaración ou observación por parte de Somos? Remarcar o positivo que é, que cando hai cousas positivas tamén hai que dicir que se poden ir modificando as ordenanzas e estarían a pleno cando faga falta, porque ao fin de cuentas isto demostra que tanto as ordenanzas como as normas municipais son entes vivos que teñen que ir adaptándose aos tempos e aos medios, e que eu recordo outros tempos onde todo era inamovible, e isto é un cambio que considero que é positivo e vamos a apoiar. Unha aclaración de Pilar? Non. Bueno, no, en canto ao Pepe, pues, un informe técnico, cal sería para ti a persona técnica que podría facer un informe desta situación? Pois unha persona que este encargada do tema fiscal ou do tema do regulamento da ordenanza. Alguén que teña coñecementos que poidan reflexar dunha forma profesional os cambios que se van nestas ordenanzas. Eu entendo, como veciño e coa experiencia limitada que teño como concelleiro, que son cambios para mellor, como todos aquí coincidimos en eso, pero sí que si despois de aplicar esta normativa houvese algún problema con algún cambio destos, a min como político do goberno local gustaría meter un informe que me avalase e que me dixera, oiga, pois eu fixen estes cambios porque aparte de que eu consideraba que eran positivos, pois que hai un traballador cualificado que me está dicindo que sí, que son positivos. Entonces, bueno, se hai algún problema, a culpa non é do político, pero bueno, entendo tamén que este concello, como moitos concellos pequenos, efectivamente ao mellor non temos unha persona específica que nos poida dar un informe así, pero sempre hai personal no concello que poida, bueno, adaptar un informe ou justificar un informe, pero bueno, sin máis é eso. Está sin firmar. Isto é o que pasaron desde abaixo, porque casi todos son notas de información, pero claro, están sin firmar, e que por eso non quería entrar no debate. É dicir, son cousas ou solicitadas por abaixo, por os que reciben, ou o escrito noso. É dicir, hasta ahora, sempre que se fixeron solicitudes dos distintos partidos, nunca se fixo informe técnico, pero está ben. Non sei, pero bueno. No, está ben, está ben. Esa relación eu, e bueno, como concelleiro de Cultura, que aparte, bueno, pois estou un pouco coordinando o tema da Escola de Verán, da Escola de Ocio e da Escola de Tempo Libre, penso que, bueno, algo de validez e algo, estando por ali polo medio, saberéis, se vos vale. É dicir, se presentou nese sentido, é dicir, recollendo un pouquinho, pois, o que deixo no día a día, tampouco, bueno, son 4 anos, para algo dan, e un pouco tamén o que me iban comentando os pais, o que me iban comentando os traballadores e demais, pois se fixos escrito en todo que lles de mellorar o servicio, ni máis. Seguramente non vai a quedar perfecto, pero seguro. Que dices, é dicir, se hai que volver a melloralo,
e facer algunha modificación, pois sin problema ningún. No. Si eu non quito ningún tipo de boa intención a este cambio, porque de feito, se fora así, eu non poderia votar a favor. Ahora, digo que, como todos somos humanos, todos nos podemos equivocar, pois, coa mellor das voluntades, podes cometer un error, podes ter unha percepción errónea do que consideres que é desacertado, e non hai un aval dun profesional do Concello que apoie isto, pero, bueno, en definitiva, eu vou apoialo, e se algún día hai algún problema, tamén terei que pringar como eu voto a favor desta ordenanza, o sea que... Aclarados eses puntos, pasamos a votar este punto. Votos a favor, abstención 0, en contra 0. Pasamos ao punto número 4 da orde do día, que é a modificación a ordenanza de recaudación. Pasa a comentar o tema o punto a concelleira Pilar Martínez. Vamos a ver, esta modificación, que tampouco trae un informe técnico, evidentemente. Aquí a próxima vez voulle dicir a persona que é a encargada da recaudación que veña ao pleno e en tal caso que a presente ela en tal caso, porque hasta ahora funcionamos máis menos así, en coordinación o político co técnico, pero bueno. Ben, trátase de modificar neste caso 3 artigos solo e o mismo que o anterior, son propostas feitas en reunións que temos pois de cando en vez, ou mellor mensualmente, sobre como van funcionando o servicio de recadación, pois son propostas feitas ou ben polos técnicos, por algunha das María Josés, e tamén por solicitudes veciñais que eles van recollendo no día a día do labor que realizan, é dicir, ben, o bo que ten ter a xestión dos tributos aquí no Concello. Unha das cousas boas que ten, unha vez que o recuperamos do oral, é eso, é dicir, a xente ven por aquí, pregunta, fai, queixase moitas veces, pero tamén fai suxerencias que intentamos recoller e intentamos plasmar despois na correspondente ordenanza. Entonces, neste caso, o artículo 8, por exemplo, a modificación que se propón é unha solicitude feita por veciños do Concello, xa que inicialmente non se daba a posibilidade de escoller que tributos incluir no plan especial de pagos, é dicir, había unha obrigatoriedade de incluir todos os tributos que había excepto o da auga. Que pasou? Pois o típico, pois algunhas persoas que, por exemplo, non lles interesaba incluir pois o mellor de vehículos, ou o mellor, o que comentamos na comisión informativa, pois que teñen un piso alquilado, unha casa alquilada, unha nave alquilada. Entonces, claro, eles querían acollerse ao plan especial de pagos, pero pois, por exemplo, o IBI ou o de vehículos, pois pagábao a persona arrendataria, entonces non se podían acoller. Ahora mismo vaiselle dar a posibilidade a todo o mundo de que escollan que tributos poden ou queren incluir no plan especial de pagos, con esa modificación do punto 3. A principal novidade da modificación vai no artigo 9. Unha das cousas que se nos solicitou e que se nos dixo que faltaba na ordenanza orixinaria era incluir os fraccionamentos que, aínda que nós tiñamos o plan especial de pagos donde non se pagan intereses nese fraccionamento, pois si algunha persona pasaba o período voluntario de pago e quería fraccionar, pois non había moita posibilidade e ao final todas as solicitudes tiñan que ir por xunta de goberno, e na xunta de goberno co visto de prace da secretaria pois concedíase, penso que en todos os casos que se solicitaron, eses aprazamentos. Entonces incluíuse na ordenanza, prácticamente está copiada, non de todo, pero prácticamente, se lles funciona ben a eles, porque non a nós, da ordenanza do oral. Entonces, rebaixouse o mínimo para fraccionar as débedas en período voluntario a 100 euros, que é esa primeira modificación que está aí. Antes tiñamos 120, agora baixase a 100 euros igual que está no oral. Inclúese a condición de que ten que ser solicitado polo titular da conta onde está domiciliado o pagamento. A terceira modificación que se fai é que no importe, neste caso como son fraccionamentos, casi todos os solicitados fora do período voluntario de pagos van a incluir a cuota, os intereses cando teñan que incluirse, e as recargas, evidentemente, sobre todo da vía executiva, si procede. Esas recargas, tal e como está recollida na maior parte da legislación fiscal, poden ser do 5%
cando se concede o aprazamento antes de que se entre no prazo da providencia de apremio, do 10% en caso de que se conceda o aprazamento despois da providencia de apremio e antes da vía de constringimento, se chama así, que despois sería xa cando entra, no noso caso, a triga, e aí xa tería eses intereses do 20%. Os aprazamentos e os prazos que incluímos na normativa son eses que tendes no apartado 4C6, débedas de importe igual ou inferior a 600 euros como máximo 6 meses, de 600 a 2.400 un máximo de 10 meses, de 2.400 a 6.000 euros un máximo de 16 meses. Aquí modificamos o do oral, porque o oral ten 15, dígovos despois por qué. De 18.000 a 36.000 euros un máximo de 20 meses, de 36 a 60.000 un máximo de 24 meses, e para débedas superiores a 60.000 euros pódese fraccionar nun máximo de 36 meses. Outra solicitude que fixeron bastantes veciños e que, como vos dicía, iba pola xunta de portavoces, é o do IBI, que é o do, pues, que coñecemos todos como casas, galpóns, etc. Entonces, inclúese ese apartado que sería, que está prácticamente tamén igual recollido no oral, que antes de que remate o período voluntario non se cobrarían intereses, establecense dous prazos, un primeiro prazo do 50% antes do 15 do mes inmediatamente anterior ao remate do período voluntario, e un segundo prazo antes do 15 do mes de remate do período voluntario. Por exemplo, para o ano 2020, que aprobamos no pleno pasado o calendario fiscal e habería que pagar entre o 15 de xullo e o 20 de outubro. Pois as persoas que se quixeran acoller a este fraccionamento en dous prazos, pois un pago tería que ser, a solicitude terían que facela antes do 1 de setiembre e o primeiro pago terían que facelo antes do día 15 de setiembre e o segundo antes do 15 de outubro, sempre dentro do período voluntario de pago. Outra modificación, o punto 4D, que é para determinados casos de desempregados que non teñen prestacións, pensións non contributivas ou de viudedade por debaixo do salario mínimo interprofesional, risgas, etc., os prazos que están incluídos no apartado anterior, estes que tendes aí abaixo, no 4C6, concédese a posibilidade de que aumenten un 50%, e aí está a explicación dos 16 meses, porque o oral ten 15 meses, para ter que andar a partir 7 meses e medio, pois redondeamos a 16 e poden aumentar o prazo hasta en 16 meses, perdón, hasta en 8 meses. E despois o mesmo que está de que non se poden fraccionar as deudas de tráfico que xa teñen esa reducción do 50% por pagar antes, non sei se son dos 20 días ou unha cosa así, ou do mes. E a última modificación é no artículo 10, nos intereses de demora, que evidentemente como se alargan os plazos pois hasta en 24 meses, 36 meses, pois si inclúe varias anualidades, é dicir, 36 meses son 3 anos, pois terían que pagar os intereses que marquen as leis anuais dos orzamentos estatais para cada unha das anualidades que correspondan. Gracias, Pilar. ¿Alguna aclaración o observación por parte do Grupo Popular? ¿Alguna aclaración o observación por parte do Partido Socialista, PSOE? Bueno, un caso parecido ao punto anterior, un reaxuste da ordenanza que ven precedida por unha experiencia na aplicación da mesma, e que eu entendo que ven con cousas pois moito mellores das que tiña antes. Efectivamente son facilidades que se vai a dar a xente, son pois eso, melloras na ordenanza, pero bueno, cando eu digo un informe técnico, precisamente o que veño a decir é eso. Ti disme que estás traballando en colaboración cos traballadores do Concello, como efectivamente eu sei que se fai así, ou, bueno, sabía que se facía así cando estaba no anterior mandato, pero agora son concelleiro da oposición e teño que fiarme do que ti me dis. Eu, de ti fíome, sabémoslo. Agora, como concelleiro da oposición, eu gustaríame ver un informe técnico. Pero pareceme triste. Ahora? Parece triste, bueno, a mí tamén parece triste estar na oposición, pero estou. A cuestión é que eu teño que, como concelleiro da oposición, gustaríame que o que ti me dis que é un traballo en colaboración cos traballadores que levan este servicio, que eu sei que no mandato anterior foi así,
neste non sei, evidentemente porque non estou no goberno. Entonces a min, insisto, gustaríame ver un informe técnico moi breve, moi conciso, acompañando unha modificación non moi amplia, pero bueno, sí bastante sensible, dunha ordenanza como esta. Cambiar unha ordenanza non é mover un contenedor. Mover un contenedor podelo facer, bueno, pois mañá volvo a mover se quedou mal. Unha ordenanza é algo máis serio. Temos traballadores, sobre todo neste caso, antes era un pouco máis ambiguo, pero neste caso témolos que poderían simplemente facer un escrito dicindo estas suxerencias son aportadas por este departamento técnico, simplemente unha firma dun traballador e o equipo de goberno leva ao pleno pois eso con todas as garantías. Oye, eu creo que vai a ser un bo cambio, insisto, e vou votar a favor, pero non sei por que che parece triste que eu che pida despois digo che por qué, pero bueno, bien. En fin, o cambio é positivo, supoño, votaremos a favor porque a priori sin estar máis metido no tema vemos que é positivo, pero bueno, nada máis, un informe técnico dun cambio que che propón un traballador, pois non creo que sea tanto pois tan temible, digo eu, pero bueno, nada máis. Tamén me sorprende un pouco esa non sei, ese tema, pero bueno, así queda. Gracias, Pepe. ¿Alguna aclaración o observación por parte de No, Socorrido? a cuestión é que ao final demóstrase que traer a recaudación de impostos para o Concello foi un acerto, porque xa non é que no debate político sea mellor ou peor, senón que a veciñanza se ve que o veu ben, está participando e expón as cousas que lle gustan e que non lle gustan, que despois se poden cambiar e axustar. E eu creo que é unha cuestión positiva. Nada máis que aportar, porque o resto dos comentarios o dixen antes. Bueno, ¿alguna aclaración, Pilar? Sí, Moi breve. moi breve. Mira, pareceme triste, pero dixéchelo ti, non é que o diga eu. Dixeches que te fiabas de min hasta ahora. Non sei o que cambiou, porque eu sigo sendo a mesma. Non, que me fío de ti. Eu sigo sendo a mesma. Entonces, si te fiabas de min antes, non sei por que non te fías ahora. Porque eu non cambiei, nin como persona, nin como política. Claro, pero bueno, bien. No. Outra cousa, como concelleiro da oposición que estás dicindo, que eu saiba, penso que sigues tendo acceso, como antes, aos traballadores, como tiñan os do Partido Popular antes, é dicir, podedes vir por aquí, falar cos traballadores, con uns, con outros, non creo que haxa ningún problema, polo menos que eu saiba, non houve esa orden en absoluto. Eso que te puedo decir. E o dos informes, é dicir, ti sábelo porque estiveches no equipo de goberno, os traballadores están normalmente hasta aquí, de traballo. Entonces, home, si queremos dar máis burocracia, pues bueno, pues podemos dar máis burocracia, pero bueno, evidentemente a túa opinión, en principio, comentarei tanto con no punto anterior a persona que fixo as suxestións, como neste caso, a persona que fixo as suxestións, que a partir de agora, como concelleiro da oposición, pues solicitas eses informes. Outra cousa é pues que a maior parte pues esteamos de acordo ou non. Pero bueno, sin máis, tampouco pasa nada. Podo intervir? Sí, Pepe. A cuestión é, eu non dixen que non me fíe agora de ti. Eu digo. Dixeches que te fiabas hasta agora. No. Eu digo. Textual. Fíeme de ti cando estábamos como compañeros de goberno, sígome fiando de ti como Pilar Martínez, pero como concelleiro da oposición non me podo fiar dun concelleiro de goberno. Eso é lógica, porque eu teño que ser crítico coa vosa labor. Vos facedes o vosso traballo, eu fago o meu, punto. De Pilar Martínez fíome, de Pilar como concelleiro de equipo de goberno, eu como concelleiro de oposición non me podo fiar porque entonces non estaría facendo ben o meu traballo. Bien, bueno, en todo caso, aclarado ese punto, vamos a ver, os traballadores sabemos efectivamente que están hasta arriba, e cada traballador fai o traballo de 2 ou de 3, pero digo eu que se traballaches con eles ou traballades con eles para chegar a conclusións como as que se aplican en este cambio na ordenanza, tomamos nota. Efectivamente, eles están reunidos con vos con eles, ides redactando os cambios, consultádolos, non un día, sino outro, e facemos unha recomposición, volvemos a consultalo, bien. Plasmar eso, estes cambios que están en rojo nun papel, e que o traballador revise e diga, sí, isto foi o que dixen, firme. Se iso é cargar o traballador con burocracia, bueno, podo facer unha pregunta solo? A Dolores, non a Pepe. Pepe, simplemente tampouco vamos a recalcar moito máis no punto, non? Pero, a ver, primeiro creo que hai que ordenar. Eu antes facía a pregunta de quen debería de firmar ese informe, que a veces non temos personas
especialistas en cada unha das materias, en un concello como a Ribadumia tampouco se pode permitir un técnico para todas as cuestións, porque é inviable económicamente. Eu creo que ao largo desta conversación vou recollendo que ao mellor un informe da secretaria é suficiente. Aquí o que, de alguma maneira, o que debe de quedar máis ou menos claro é que as propostas, neste caso, fainas o equipo de goberno, porque as recolle precisamente das peticións veciñais. E nós o que tratamos como políticos é plasmar esas peticións veciñais, tamén, ao mellor, algunhas propostas por parte dos traballadores que perciben estas cuestións. O que pretendemos é plasmadas. Outra cousa é que a nosa proposta, que é esta proposta, que vaya cun informe, posiblemente da secretaria, dicindo que isto que nos propoñemos que é viable. Supoño que con eso sería suficiente, non? Para aclarar un pouco, porque, é dicir, non vai ser un problema un informe, non sei se me entende. O importante é ordenar a cuestión. O último que me quedou por dicir, antes de que terminara, antes de que Pilar me interrumpira aí un momento, o que quero dicir é, eu non estou solicitando ningún informe, porque se non houbera feito un escrito solicitando un informe. O que estou facendo é dicindo que me gustaría, como concelleiro da oposición, que son ahora, que cada cambio así viñese avalado por un informe, ben como di o alcalde ou da secretaria, se é que ten que ser da secretaria, ou dunha persona do departamento técnico que faga estes cambios. Eu non solicitei nada, nin vou solicitar nada de aquí en diante. Agora, só digo que é unha suxerencia que eu fago. Eu que digo, se decirlle a unha persona que eso que se fixo con ela e poñelo nun documento e cargar de burocracia, será unha carga de burocracia. Ahora, eu creo que non está tan, como di o alcalde, tan fora de lugar un informe técnico avalando un cambio así, ni máis. En todo caso, a proposta sempre é, neste caso por parte do equipo de goberno, das distintas aportacións veciñais e aportacións dos técnicos ou das persoas que puedan levar esta xestión a nivel municipal. O que se trata sempre de mellorar o documento para que ser máis útiles, por suposto, a todos os veciños. En todo caso, estas propostas que propoñemos, o que se pode facer é un informe da secretaria, me imagino, para dar, de alguma maneira certificar que, isto que propoñemos que se pode levar a cabo. Con eso, creo que nos próximos apuntes que poida haber, se soluciona. Pasamos a votar este punto. Votos a favor? Abstencións, 0, en contra, 0. Pasamos ao punto número 5 da orde do día, que é a adxudicación, contrato de mellora e renovación dos alumeados públicos do Concello de Ribadumia, que é a famosa subvención do IDAE. Dicir que o Concello de Ribadumia está no proceso de licitación, que se presentaron 7 empresas, e que se procedeu á apertura dos distintos sobres, do sobre A, do sobre B, do sobre C, e que con fecha 16 de octubre de 2019 a empresa Setga, que entendeu que se vía perxudicada nesta adxudicación, presentou un escrito, sobre todo tratando de dicir que ao mellor a súa competencia non estaba certificada por ENAC. Entón, vistos este escrito presentado por Setga, o Concello de Ribadumia fixo unhas aclaracións, ou solicitou unhas aclaracións, precisamente o IDAE, que realmente dá a subvención, e ao mesmo tempo tamén o ENAC, que é a empresa que acredita este tipo de certificacións. Por parte da empresa, por parte de IDAE, poñía en duda, non o tiñan tampouco moi claro, digamos, esta certificación ENAC, se estaba acreditada por ENAC. De feito, non se vos aportou a documentación porque, estábamos pendentes precisamente dos informes, e antes de onte pola noite, recibimos un correo do ENAC indicándonos que esa certificación que aportaban
pues a competencia de Setga, neste caso, pues empresas como Ferrovial, pois que estaban certificadas por ENAC. Viñan con un certificado pois austríaco, pero de alguma maneira era o ENAC España. Entonces, se fixo un informe técnico por parte da persona técnica, do director do proxecto, que nos entregou hoxe, que nos fixemos chegar hoxe a mediodía, na que, pois, de alguma maneira, pois, dá veracidade ou que dá credibilidade a esa certificación que presentaba pois Ferrovial, e polo tanto, pois traemos a pleno precisamente para adxudicar e pois poder contratar e levar a cabo estas obras de reducción de aforro enerxético, que, como os estudios prevían que podía haber un aforro enerxético no Concello de Ribadumia pois en torno a 75.000 euros. O informe técnico, pois xa o tendes, non sei se hai que ler algunha parte ou hai algunha aclaración. Isto é así un pouco a grandes rasgos. A verdade é que este tipo de adxudicacións son complexas porque se mide moito en cada un dos pasos, e a verdade que durante estes últimos 2-3 meses pois estamos traballando moi duro para poder adxudicalo, e entendemos que ahora mismo que non tiña que haber ningún tipo de problema. De todas as maneiras, aquí hai os informes técnicos que son os que avalan a decisión que neste caso vamos a adoptar. Con estes informes que temos encima da mesa, o licitador Ferrovial Servicios sería o que tiña máis puntuación, despois sería Hallman Energy, que estaría 100 puntos tería Ferrovial, 92,66 sería Hallman Energy, en terceira posición quedaría Montajes Eléctricos do Salnés, Tecnoloxía Galega de Mantenimiento de Servicios, que é unha UTE, con 77,07 puntos. En cuarta posición sería Acciona Facilite Services, con 71,80 puntos. En quinto lugar sería Endesa Energía, con 71,43 puntos. En sexta posición quedaría aquí AOPIL, con 63,67 euros, e Elecnor en sétima posición con 62,36 puntos. Non sei se hai unha aportación por parte de Dolores, da secretaria. Yo creo que ya quedó un poco explicado en las funciones informativas que estábamos pendientes precisamente de este informe para tomar una decisión en un sentido o en otro. Es una, como ha dicho la una situación muy compleja porque son normas muy concretas y muy específicas, entonces pues teníamos que asesorarnos tanto con el IDAE como con el ENAC. Como las contestaciones las avala el técnico a rasgos del proyecto y que va a ser el director de obra, pues en principio entiendo que la propuesta que hace la mesa de contratación se ajusta al informe técnico. Queda abierta la vía de reclamación ante el Tribunal de Contratación por los demás licitadores. ¿Alguna aclaración o observación por parte do Grupo Popular? Nada, simplemente que nos hasta hoxe as 13:59 que nos chegou o correo, nosa idea nun principio era propoñer a pospoñer este punto da orde do día hasta que tuvera precisamente un informe que avalase a decisión que se pretendía tomar onte nas comisións informativas, máis que nada para garantir un poquinho un pouco que fala a Pepe de garantir a responsabilidade nosa como políticos que quedaba coberta con un informe técnico. Unha vez recibimos o informe, dando por suposto por facer o criterio da mesa de contratación, dado o tempo xusto que temos para poder justificar esta subvención e non perderla, pues por suposto que nos vamos a votar a favor desta subvención. Gracias. ¿Alguna aclaración o observación por parte do Partido Socialista? Sí, eu queria preguntar a Dolores si con este informe, porque falábamos outro día que na comisión falábamos que Setga había a posibilidade de que Setga alegase e que nos fastidiara falando mal todo este tema da subvención e sobre todo o aforro que iba a supoñer cada ano en términos de aforro enerxético. Entonces, con este informe Setga teno difícil ou sigue tendo? Es una cuestión que va a tener que determinar el tribunal. Efectivamente. En caso de que haya reclamación por parte de Setga, decirnos con este informe técnico, entendo... Sí, eso entendo, pero o que eu quero dicir, igual non empecé ben a exposición, é que nós teremos que valorar, digo como corporación, o que ten que facelo o goberno, por suposto,
si Sedga finalmente denuncia ou alega paraliza isto, nós imos a ter unha inversión parada, unha inversión que estaba conseguida polo Concello xa desde o mandato anterior. Nós temos capacidade para recurrirlle a Sedga ou facer algo para que ese beneficio que nos íbamos a obter co aforro enerxético, que eran en torno, creo que recordo, a 60.000 euros anuales, podían ser de aforro na conta da luz. Claro, é que aquí vamos a vernos perjudicados con este asunto. Vamos a vernos moi afectados se eso pasa. Eu creo que, vamos a ver, isto foi moi traballado por parte dos técnicos. Nos ahora vamos a adjudicar, en todo caso será o Tribunal de Contratación que nos teñan a última palabra. En caso de que houbera dúdas, en caso de que houbera reclamacións por parte dunha empresa que se considera perxudicada. Eu creo que o noso traballo está feito, creo que incluso se pode pedir un prórroga en caso de que alguén alegue, en todo caso hasta que el tribunal conteste, pero es que esa posibilidad la hay por cualquiera de los licitadores. Entonces, si se adjudica a otro licitador que no está avalado por el informe del técnico, pues estaríamos en la misma situación. En todo caso, si houbera algunha alegación, sería o órgano ou sería o Tribunal de Contratación que nos teñen que decidir. Pola nosa parte, eu creo que un pouco máis... Algunha aclaración ou observación por parte de Somos? Sí, por suposto, imos a apoiar a licitación. Ao fin de cuentas é unha cuestión técnica e se estuvemos apoiando desde o principio non vamos a cambiar. Pero, por un lado, voto en falta algo que non pasaba na legislatura anterior, e era que cando había un proxecto desta envergadura a oposición estaba na mesa de contratación, e neste caso non foi así. A mí gustaría que se recuperara esa sana costumbre, porque ademais o documento que nos pasaches ao mediodía nin siquiera ben asinado, non sabemos en quen estaba na mesa de contratación. Entendo que foi fallo técnico que non ten nada de malo, nin é motivo para que, ainda que votamos en confianza, porque a fin de cuentas o documento que nos pasache non sabemos que non asina. Ben, por iso insistir un pouco en que a mí gustaría que a transparencia que hubo nestes aspectos na legislatura anterior se mantuera, se o equipo de goberno considera pertinente. Ramiro, que se os ha pasado porque el informe se ha hecho no, Dolores, que non sabíamos. A las 7 de la mañana estaba haciendo el acta porque me tenía que ir al hospital y he vuelto a las 7. Que sí, Dolores, que non hai un problema, non estaba aquí después físicamente para hacerlo tampoco porque está en una formación. Entonces, bueno, pues eso pasa a la mañana. Non necesito, pero bueno, se quería especificar que sí que pasou, porque a fin de cuentas é un documento que se mandou sin asinar, que pode... En todo caso, Enrique, nos parece totalmente correcto que a oposición que este na mesa de contratación sin ningún tipo de duda. Trataremos de que non volva a pasar. Eu non sei se vos informou, se non se informou, pero creo que sí que se informou, ¿no? De estar na mesa de contratación, efectivamente. A comunicación nos chegou. Claro. Bueno, claro, pero antes estaba no goberno, hai que comunicarlo e incluirlo. Estaba hecho y en el pliego de condiciones nadie tampoco. Sí, que puedo, non digo que fuera malintencionado ni moitísimo menos, en todo caso, sí que nós queremos ser moi serios e transparentes. A oposición debe de estar na mesa de contratación, o fixamos na anterior legislatura e o seguiremos facendo nesta legislatura, o sea que sin ningún tipo de problema, o sea que nas próximas, por suposto, a oposición ten por que participar en este tipo de contratacións. Pasamos a votar entonces este punto número 5, mellora e renovación de alumeados públicos en Ribadumia. Votos a favor? Abstencións 0. A ver se hai suerte. Seguro que sí. Se supón. Bueno, pasamos ao punto número 6 da orde do día, que é dar conta sobre todo de dous asuntos. Un é a xuntanza dos maiores, que é un escrito presentado por Somos Ribadumia o 13 de setembro de 2019 en canto a xuntanza das festas dos maiores, que nos pedise que aclaráramos algunha cuestión, ¿no? Entonces, vamos a comentarlo. Nos decían que cuestións, aclarar estas cuestións como o número total de asistentes ao xantar de confraternidade
dicir que foron 223 persoas, que no ano 2018 foron 170 persoas, no 2017 158, no 16, no ano 2016 172, no ano 2015 178. A relación de concelleiros que participaron no xantar de confraternidade, dicir que neste ano 2019 participaron 8 concelleiros, no ano 2018 participaron 7 concelleiros. Se nos facía outra pregunta con respecto a que en relación de cargos públicos ou persoas convidadas de xeito institucional a cargo do Concello ou xantar de confraternidade, dicir que foron 3 traballadores do Concello, 2 curas que veñen todos os anos, 2 axudantes do Concello, 8 do Concello, o xuiz de paz, 3 músicos, unha persona externa, un colaborador externo tamén que colabora. Se nos pedía aclaración tamén do custe total para as arcas municipais desglosado do que é a Festa dos Maiores, dicir que a Festa dos Maiores ten uns gastos de 7.887 euros, de que se recaudan ou se ingresan en torno a 2.280 euros e que o Concello lle sai en 5.607,18 euros. E despois había outra cuestión que era o custe que supuxo para as arcas municipais a participación no xantar dos concelleiros e concelleiras, dicir que son 80 euros, e tamén o custe que supuxo para as arcas municipais a participación no xantar de outros cargos institucionais ou persoas convidadas polo Concello, 50 euros. Eu creo que con isto que queda aclarado este escrito presentado por Somos do 13/9 de 2019. E vamos a dar conta tamén de un convenio, un acordo de colaboración entre o Concello de Ribadumia e Coembes, dicir que vamos a recibir unha cantidad de 9.300 euros máis IVA, que estamos falando de 11.250 euros, e iso que, efectivamente, é un acordo de colaboración entre o Concello de Ribadumia e Coembes. Isto nos vai a permitir aproximadamente 30 contenedores para os envases lixeiros, que é o contenedor amarelo, ou 25, serían de 800 litros, de capacidade de 800 litros, que é algo que temos que decidir, ou senón 25 contenedores de capacidade de 1.000 litros para os contenedores amarillos. E tamén en torno a uns 7 contenedores para papel cartón para o Concello de Ribadumia. Pasamos ao punto número 7 da orde do día, que son rogos e preguntas. No principio temos 3 preguntas que propoñer. Unha delas, dúas delas máis relacionadas co pleno pasado hai 2 meses, os temas que se tocaron e que quixéramos ver un pouco como se van desenvolvendo. Un deles é o cumprimento do acordo plenario coa agrupación músico-cultural. Nos sacamos, tanto nós como os compañeros, no pleno de hai 2 meses, e queríamos saber un pouco se avanzou algo nas conversas, se houve algún tipo xa de contacto, se vai todo... Sí, xa houve unha reunión coa agrupación músico-cultural, quedamos en... estamos aquí precisamente comentando, sobre todo 2 cuestións, unha en canto a mantenimentos do que é a instalación que están utilizando. Creo que se lle dou solución, ou se está dando solución a esas peticións, posibles peticións que pudera haber, e en canto a o convenio, quedamos ao longo deste mes de poder ter unha conversa tamén para a ver hasta onde se pode chegar e como se pode chegar. Entón, estamos nese paso, ao longo deste mes trataremos de ter unha reunión con eles para poder avanzar na cuestión que poder chegar a un objetivo, que se trata de poder beneficiar a esa agrupación.
pero sempre, de feito, ya se lo explicamos, atendendo un pouco, bueno, é dicir, nós temos que saber as realidades, por suposto, da agrupación músico-cultural, pero tamén hai que ver, ser sensatos co presuposto que ten o Concello de Ribadumia, e iso hai que traballarlo entre as dúas partes, nos próximos días, ao longo deste mes, bueno, pues, iremos avanzando, porque isto habrá que ter máis reunións precisamente, e ao longo deste mes pues, teremos unha reunión para empezar ese proceso. Perfecto. Outro tema tamén que se tocou nese pleno foi cando falábamos do proxecto de mellora do entorno CPI. Falounos de que se estaba a elaborar ou se estaba a redactar ou polo menos que estaba apalabrado un convenio entre as partes implicadas, entre AMPA, UMEA, Concello e Consellería, que reuniese un pouco pois, ese consenso que hai entre todas as partes. De momento seguimos, comezou xa algún proceso? Bueno, estamos en ese proceso. As cousas, a verdade é que son lentas. Agora que falas do tema do colexio, eu creo que, bueno, pues ao longo desta semana pues tamén hubo unha noticia importante, que hai unha previsión aí de, bueno, pues 960.000 euros para o Colexio Público Julio Becerra Malvar. Eu creo que eso é importante. Eso, pues, as cousas, xa digo, son lentas, e esas cousas se producen cando ao longo de, pues, dunha legislatura se ven traballando sobre, bueno, pues, a idea de mellorar o colexio, e, bueno, pues, ao final, pues, trae os seus frutos. Eu, en todo caso, con respecto a esa pregunta, si me gustaría que, bueno, Enrique, que, bueno, pues sacou 2-3 notas de prensa, primeiro dicindo que a Xunta que non aportaba, criticando ao alcalde porque non fixera ningunha xestión, despois que apareceu que había unha partida para o colexio, pois de alguma maneira tamén criticando. Eu creo que, Enrique, todas as subvencións que poidan vir para o Concello de Ribadumia hai que estar agradecidos porque é moi importante, pero hai que ser prudentes. Entonces é importante que esa subvención pois viña para o Concello de Ribadumia. Ti días antes incluso me criticaches a min dicindo que non fixéramos, aparte de que non tiñan nada no orzamento, que non fixéramos ninguna xestión. Creo que, xa digo, hai que ser prudentes, as cousas levan tempo, non se consiguen dun ano para outro. Ti que estuveches nun equipo de goberno sabes que as cousas que levan pois o tempo que teñen que levar. É dicir, a nós todos nos gustaría que fósemos máis rápido todo o proceso, pero a veces a administración pois ten estes pasos. Entón, no caso, se está traballando nesa idea. Hai que, bueno, pues estar contentos de que, bueno, pues haxa unha partida económica para poder, que todos estábamos esperando, xa non solamente de agora, sino en fai anos. Bueno, hai que seguir nesa liña. Efectivamente, todos os proxectos o que necesitan é o máximo consenso posible entre todas as partes, neste caso entre UMEA, a comunidade educativa e o propio colexio, educación mismo, e o Concello de Ribadumia, pois eso poderlo plasmar de alguna maneira para, bueno, pues, porque non estamos falando dun proxecto de solucionar un problema a un ano, estamos falando dun proxecto a solucionar o problema a 25 anos vista. Por tanto, bueno, seguiremos traballando nesa idea. Cando hai estas partidas ou hai estas subvencións, Enrique, eu creo que hai que ser máis prudentes e hai que ser máis comedido, e a veces hai que, no, falas agora, pero quero dicir eu que isto pasou. Eu creo que hai que recordarche que hai que ser máis prudente, porque ademais quixeche sacar 3-4 notas de prensa. Nós non somos os medios de comunicación, non é o noso. Sacaches 3-4, primeiro que non había subvención, despois que criticando ao alcalde por non conseguir subvención, despois que apareceu subvención criticaches porque nos deron unha subvención e a ver como daban esa subvención. Creo que hai que ser máis prudente. Cando me deixes aclarar, podes aclararlo agora ou senón despois, como o que fixen foi o meu traballo, que pode gustarche ou non, pero é unha cousa que é certa. Cando se publicaron os orzamentos da Xunta e se falaron dos orzamentos que viñan por Salnés, Ribadumia non apareceu en ningún lado. Despois, nun anuncio que fixo a consellera de Educación, dixo que iba a destinar cartas para o colexio, tampouco dixo nin canto, nin para qué. Eso non é culpa túa, é culpa dela, e nós así o fixemos ver. Nós non pedimos outra cousa que haya unha partida, e hai un motivo, e o motivo é que se a partida non vai denominar, solamente interrumpirte solamente 15 segundos, é dicir,
que non houbera unha partida e que houbera unha partida dun día para outro, eso non pode habela, non hai, é que non hai, David, que non hai. Vale, A partida que hai é unha partida xenérica que o PP, vale, que para o goberna Concello pode de decir, Ribadumia, en principio para o Concello de Ribadumia. Non está así establecido, David, mira. Bueno. É que pode ser unha promesa do PP que despois non se cumpre. Sí, no, poderá ser unha promesa, é dicir, Claro, de momento claro. a partida está aí. Pero non está, De David. momento a partida está aí. David, hai unha partida de 8 Despois, millóns para todo Galicia. Si non é, despois poderemos criticar que non sea, non sei se me entendes o que quero dicir, pero que non pode ser criticar antes de bueno, David, eu ter toda a considero que información. o meu partido decidirá o que pode ou non, pero hai unha cuestión que é moi importante, David, que é moi importante, e é como se definen as cousas. Unha partida xenérica, déxame que acabe. Podes usar para isto hoxe e mañan podes dicir que vai para outro non lado. será coa túa presión que veña para Ribadumia ou non veña para Ribadumia, non sei se será coa miña nin ou non. con esas formas que tes de conseguir unha subvención ou unha partida importante. O que nos pedimos e que seguimos peleando é para que a partida sea específica, de feito vai a plantear así no Parlamento da Xunta, en Marea vai no a defender e o PP terá que votar a favor. É que a Marea xa non ten nada que defender, xa chegou tarde, Enrique. É dicir, é que no, David, no, a ver, estás tindo no, é que vamos a ver, ou me deixes falar ou me deixes. Claro, é que esa partida xenérica que ti estás dicindo non apareceu porque ti quitaches unha nota de prensa ao día seguinte. No, a partida xa estaba, efectivamente. Vale, pois xa estaba. Entonces, claro, é dicir, é que queres a veces sacar titulares. Ou me estou explicando mal ou non me estás entendendo. Claro, pero a mí me gusta darlle a información aos veciños correcta e precisa. Ben, entón ti a día de hoxe non podes dicir aos veciños que hai unha partida para Ribadumia porque non existe. Vale, pero ti non podes dicir que Marea tamén que resulta que o vai a conseguir, non sei se me entendes. Non dicen que o vai a conseguir. Vale. Dice que a nosa pelea. Iso é o que temos que ter, claro. A ver. É dicir, dice que a nosa pelea que entendo que é de todos, que entendo que é de o todos. obxectivo de todos é que esa partida veña para aquí. E teremos que pelear entre todos para que esa partida veña para aquí. Vale. E as cousas hai que negocialas, e as cousas hai que chegar a acordos. Sí, pero xa sei. O que non hai é que querer utilizar a prensa ou os medios de comunicación para atribuirse ao mellor éxitos, pois que ao mellor non che corresponden, porque con esas formas o Concello de Ribadumia vai a conseguir moi poucas cousas. E te digo, me gusta dicirche, porque de algo tan concreto que che quitar 4 notas de prensa. Bueno, David, eu creo que podo quitar notas de prensa que eu considero. Vale, non, sin ninguna duda, pero os veciños tamén teñen que saber que unha subvención non se consigue porque ti o día anterior quixeras, bueno, pois criticar os orzamentos, ou porque en a Marea, pois porque o vai a defender. Seguro que hai un motivo, que eu desconozo polo local. Un día Ribadumia non aparecía e o día seguinte sí. Seguro xa aparecía. Bueno, falouse. Vale, outra cousa que ti non o percibiras ou que ti non o viras. Vamos a ver. Que si estaban por as cousas, pero xa che digo que as cousas na administración non se producen de un día para outro. Esa partida estaba, ti o podeches ver ou non o podeches ver. No, a partida vina. Vale. A partida está ali, son 8 millóns de euros para todo Galicia. Vale. Non di para onde. E a conselleira pode dicir hoxe aquí unha cousa e mañán coa mesma partida outra no outro lado, porque pode dicir por unha partida xenérica. Nós o que queremos é que haya unha partida que poña, pois como en Villalonca, colexio, tantos cartos, porque ademais, se se alarga o proceso e tarda 2 ou 3 anos, esa partida mantense ao largo dos anos no orzamento e sempre está aí e non a poden quitar, porque dentro do ano hai eleccións, poden ir outros e cambiar a idea. Nada máis que esa cuestión, e a realidade era así, non se falaba de Ribadumia. Cando se anunciaron os orzamentos por Salnés, non se falou de Ribadumia, porque non había previsto, porque se olvidou, dame igual. O día seguinte apareceu, non, vamos a gastar, tampouco dixeron canto, e despois dixeron canto, dixeron a ti, porque eles tampouco anunciaron oficialmente. E o que digo é que a nosa pelea é conseguir o que nos consideramos que é máis positivo, que é que a partida este agarrada. O traballo que temos que facer como políticos e nós intentámoslo a través da Marea. O que vai facer a Marea é presentar unha emenda que diga, non, unha partida específica, o que eu estou dicindo ahora aquí. O PP poderá votar a favor ou en contra e aí veremos se hai intención real ou medio. A mí o que me preocupa, David, é que pasa como no 2015. Prometeronse cartos, que xa viña o orzamento aí, que había eleccións e orzamentos ali un mes, e había partida, e había cartos, e había non sei que, e xa sabes que non pasou nada. Ben, eso é unha cousa que os que estamos pulando para que isto aconteza, ti, o mellor, na túa posición, tens que ser un pouco máis neutro, pero na miña non teño por qué. E teño que poder exigir. As miñas formas, ou as do meu partido, David, son as formas do meu partido. Eu entendo que a ti poden gustarche ou non, pero como nós consideramos que temos que facer o noso traballo, e eu considero que o Concello de Ribadumia coas túas formas consigue moi poucas cousas. Os veciños de Ribadumia, utilizando esas formas,
conseguirían moi poucos obxectivos. Bueno, eso Creo que se debe de ser máis prudente a hora de este tipo de cuestións. Eu creo que roubamos casi toda A mí sempre me gusta ser agradecido a quen dá subvencións, tanto a Diputación, que así o fixen moitas veces, como a outras administracións que tamén me gusta facelo. Esas, a veces, formas de peticións ou de enradecer, digamos, a situación, pois non levan a ningún sitio, pero é unha cuestión tamén deste equipo de goberno, en concreto, pois, miña. Algúna aclaración? Bueno, neste tema non era a miña intención preguntar por aí, que iba polo bueno, pero entorno, pero xa valeu para todo. Pero xa que xa era un tema, sí que me gustaría comentar que neste caso o que deberíamos estar felicitados mutuamente por conseguir esta subvención que vai vir para Ribadumia, sí ou sí, en la que non conste especificado nos orzamentos. En vez de eso, pues estamos un pouco debatindo gracias á presión de quen foi importante, que ven casi 1 millón de euros para o Colexio de Ribadumia, que ben falta lle fai aínda corta a cuantía, tendo en conta que se podría facer nese corte. A minha terceira pregunta vai en referencia a un anuncio que fixo este mes pasado a presidenta da Deputación, na que anunciou a apertura dun proceso de licitación por parte do Ministerio de Fomento para unha serie de xacementos galaico-romanos, anunciando un lote de 3 xacementos nos que non está o Monte do Castro, e tamén falou de que ten pendiente solamente dunha licitación de patrimonio tamén outro lote de xacementos no que tampouco se atopa o Monte do Castro, e un terceiro lote que se atopa en fase de redacción donde tampouco aparece o Monte do Castro. Entón nos queríamos saber un pouquiño se sabe cal é o motivo polo cal Ribadumia quedou fora deste proceso, ou se non sabemos, ou se non se anunciou, ou se non hai competencia, se non cumple o noso Castro cos requisitos para formar parte desta licitación. Pois a verdade é que cumplimos, e necesitámoslo. Outra cousa, bueno, pois que non este neses lotes, pero a mellor pode, me imagino que aparecerá en outro lote, por parte me constaba que a Diputación que tiña interés en que o Monte do Castro pois fose un castro precisamente, bueno, pois, a destacar, non? Por lo tanto, non nos consta, pero tamén preguntaremos, bueno, a ver en que lote pois nos van a incluir no Monte do Castro. Gracias. Algúna aclaración ou observación? Dúas cousas. Vamos a ver, o que preguntaras ti do tema da festa dos maiores, eu non recordo se foi unha pregunta en pleno, se foi unha pregunta... Non, presenténo por escrito. Presentóna por escrito. Entonces entendo que foi decisión do equipo de goberno dar conta de no pleno. Dar conta, efectivamente. Eu entonces fago un rogo, que non sei se será posible, eu espero que sí, pero bueno. Porque claro, ao final doume conta de que como conselleiro de oposición estou aquí e vexo pasar información por diante e non teño. Entonces eu fago o rogo de si cando ocurra algo así, que se nos pode remitir aos conselleiros de oposición, eu falo por min, esa documentación, porque claro, agora non conto con ela. Entonces tamén, se é documentación que se trae na orde do día, pois gustaríame, bueno, pues, non sei se antes, se fora posible, se non despois, cando xa remate o pleno. O sea, despois sin problema, e antes... Non, digo, porque claro, ao final nas comisións informativas non vai esa información, pero si vai na orde do día, e aí creo que se vulnera un pouco pois, o dereito á información que ten un concelleiro pois, a ter, polo menos, o que se fala no pleno. E nada, simplemente eso. Por eso preguntaba, porque se fora unha pregunta feita nun pleno, entonces obviamente sí que xa ven, pero bueno, por eso preguntaba. E despois no tema do cole, porque como tamén non é que tuvera alusións, pero tamén son parte implicada, pois formei parte do equipo de goberno no mandato anterior. A ver, gustaríame verche esa predisposición para, o sea, en prol do cole, cando no mandato anterior pois parecía que non che gustaba que a Diputación de Pontevedra fose a primeira institución en dar cartos para facer unha primeira fase. Estamos falando do colegio mesmo, non? Non, estou falando do cole. O que se fixo abaixo unha obra que estaba... Foi unha obra que estaba dentro do que é o espacio do colexio. Eu hasta recordo unha pancarta aludindo ao equipo de goberno, bueno, ao equipo de goberno non, aludindo ao Partido Independiente e ao Partido Socialista por facer unha obra no cole. Bueno, Partido Socialista non sei por facer unha obra no cole. O sea, e agora, claro,
por política de Santiago, porque ven sendo política de Santiago, non é política de Ribadumia, vimos aquí e facemos un espolio, un show con este tema da subvención ou da partida económica que ten que vir para aquí. Aparte dese comentario, porque me choca esa actitud que en tan poucos meses cambiara así, eu ojalá viñeran os cartos para Ribadumia. Ojalá quen ten a competencia de educación, que é a Xunta, cumplise co seu deber, non de agora, nin deste ano, nin dos 4 anteriores, sino de moitos anos anteriores, incluso gobernando o Partido Popular aquí, e asumise as súas obligacións con respecto ao colexio deste Concello. Dame igual quen poña os cartos, prefiero que sea quen tenga competencia, prefiero que sea a Xunta. E como di Ramiro, 1 millón non é nada, ou 900.000 euros non é nada. En ese cole fai falta moita pasta, porque leva moitos anos, leva moitos anos moi maltratado. Entonces, posiblemente sea unha subvención ou unha partida económica con términos electoralistas, posiblemente, xa falamos noutro pleno, posiblemente. É curioso que a falta de uns meses, prácticamente, para as eleccións da Xunta, nos chegue este anuncio. Eu insisto, como Concello do Partido Socialista de Ribadumia, ojalá a Xunta cumpla con esa promesa, e ojalá pois podamos todos felicitarnos de que ese cole pois que mellora gran parte do que ten que mellorar. Ahora ben, creo que non podemos aquí entrar, ou non deberíamos entrar en debates defendendo uns a uns e outros defendendo a outros, cando o que está en xogo é o futuro deste colexio, que me parece que non lle queda moito máis tempo de vida se non se mete unha inversión forte aí. Entonces eu serei o primeiro en felicitar a este equipo de goberno por continuar coa labor que se fixo no mandato anterior. Insisto, gustaríame haber tido ese arranque de iniciativa por parte deste concelleiro de Enrique, cando a finales do mandato anterior, por temas de política local, pois hubo bastante deslealtad en ese sentido. Incluso, xa digo, con pancartas dicindo que era unha especie de obra electoralista e que era, bueno, que estaba fora de lugar. E nada máis. Gracias, Pepe. Por alusións, algunha aclaración? Primeiro por alusións, e depois estamos falando de cousas distintas. A posición de Somos Ribadumia con respecto ao proxecto do entorno do colexio é unha que todos conocedes, e outra cousa é o colexio en sí mismo, que creo que, bueno, a necesidade compartímola todos e tal. Eu non saquei o tema. Que tema? Este tema non saquei eu, saco no documento particular hoxe aquí, neste pleno. Non é por pouco, bueno, en fin, en calquera caso o quitei eu, pero bueno, se fan comentarios, pois fálase dele e xa está. Non creo que tampouco pase nada porque cada un expoña as súas posturas. Vale, só quero aclarar eso, unha cousa, o proxecto que este equipo de goberno actual ten para o entorno do colexio, que teña unha postura que considero que non é máis adecuado, como partido, por menos, e outra cousa é o propio colexio, que xa hai tempo que tiña que estar máis que solucionado. Dito isto, eu teño varias preguntas. E antes de nada unha aclaración con respecto ao escrito xunta das maiores e outros que hai presentados. Pedimos en concreto que se nos respondera por escrito. Quería saber se vai a ser así ou non. Eu creo que facilitamos toda a información. Xa. Eu pedía que se me respondera por escrito. E consta en acta. Claro, o que pasa é que a acta aprobarase dentro de 2 meses, e dentro de 2 meses non será oficial, David. Vale, non é o que se... No, se a acta non é oficial... No, será cando se aprobe. Vale. Cando se aprobe. Mientras tanto, en non. Caso... Quero dicir, ti hoxe informaches, está ben informado, non teño nada en contra. Nos pedimos que se nos correspondera por escrito, non era necesario. Eu creo que o mellor é que estas cousas que veñan a pleno e que se... Vexo moi ben, pero é a túa decisión e eu respetarei na sempre. Nos pedimos o que nos consideramos que necesitamos a información e pedimos que se nos conteste en algúns casos por escrito, en outros casos o mellor pedimos que veña a pleno. A decisión de traerlo a pleno non é túa e eu vexo ben que o fagas. Tamén vexo ben que se te pido que me contestes por escrito, que me contestes por escrito, despois de que presentes o pleno cando te consideres. E eu pediría que as cousas que pedimos se nos responda nas condicións no que nos pedimos, que penso pedimos nós. Ben, podemos contestar por escrito, pero é dicir, o dato máis claro vai ser o que se vai a recoller en acta, que é exactamente o que dixen, e aparte os plenos quedan perfectamente grabados. O sea que... Ben, deso falamos ahora, porque ahora que falas dos plenos grabados, hai uns cuantos plenos que eu non se encontrei ou están sin subir. Non sei se me podedes aclarar. Si están subidos, pois entón non se encontrei, non están subidos. Vale, ben. Entonces, David, existen os plenos grabados, pero se non se suben á rede... Temos un lixeiro problema que sabes que había, co tema de que non será subido porque non temos capacidade de subir. E non temos fibra aquí.
a fibra funciona daquela maneira. Aparte deso, estamos ahora resolvendo un problema que ainda nos chegou o informe de Meldosa esta semana, no, o viernes, porque estamos tendo os cortes de luz o fin de semana, que saltan os automáticos, os saltan os automáticos, os SAI aguantan os equipos informáticos o que aguantan, e ao final, de feito, acabamos de invertir casi 5.000 euros porque se queimou o... Esa era outra pregunta que tiña os deportivos, perdón. Entonces, cando resolvamos ese problema, que según o informe que nos chegou de Mendoza, que hai que cambiar o diferencial que está abaixo, que só hai un que recolle para toda a instalación eléctrica e eles propoñen facer unha para a instalación eléctrica e outra para ordenadores, pois a ver se podemos poñer o fin de semana, todos os fins de semana, a subir os plenos, porque sabes que pesan moito e que durante a tarde e noite non dan subido. Pesan moito como pesaban antes, e antes tamén se subían. Ahora temos ese problema. Vale, eu pregunto, porque vexo que faltan, estamos falando deles, pero están sin subir. A este respecto, teño un rogo, unha proposta. En Cambaos, non sei como o fixeron legalmente, pero aprobaron a fórmula para poder dar validez ás videoactas, o sea, as grabacións dos plenos que teñan a validez de acta, o cal aforraría e a Dolores moitísimo traballo. Bueno, a miña proposta é saber se é posible. O que tratei de explicar eu ao principio, precisamente, cando foi a acta pero os vídeos gravados aquí non teñen validez xa, pero pues habrá que darlle esa fórmula será a proposta que teñeu, non sei como fixeron en Cambaos a nivel legal para que iso teña a validez que ten que ter, que non é calquera cosa, pero bueno, aforraríanos, eu entendo que sobre todo a Dolores moitísimo traballo e moitas historias se podedes recoller ben. Co tema da luz quería preguntarvos, porque efectivamente levamos xa un tempo tendo cortes non continuos, pero todas as semanas está vendo e en varias partes do Concello ademais, porque pois tamén se foi, en Lois tamén se foi, en Marrantes tamén e tal, e quería saber se o goberno, o alcalde, pois se puxo en contacto cos dos postes e hai algunha explicación a que isto este pasando así, porque é unha cousa que non está relacionada co tempo, porque leva pasando bastantes semanas e afecta, entendo que aquí no Concello como nos afectan nas casas, como afectan en todos lados, nos negocios e todo o demais, e queria saber se preguntachedes algo deso e pues dixeron alguna excusa ou alguna... Pois realmente se preguntou, pero a solución é que xa non son, vamos a ver, estes cortes non son de agora, estes cortes xa veñen de fai tempo, posiblemente agora se pronuncian un pouco máis, pero xa en anos anteriores estes cortes se viñan producindo. Non ten unha resposta rápida, porque non vai a ser rápido, porque eso están tratando de localizar e mellorar estas posibles averías ou estes posibles puntos de corte. Isto non solamente está pasando aquí, isto está pasando na área, en toda a área de influencia, na zona de San Martillo está pasando tamén. É unha cuestión técnica, Enrique, non nos pouco máis podemos pregunto por saber se trataremos de presionar o máximo posible, pero non haberá que ejercer presión, porque ao final o que estamos, o que non vai ser a factura, e nos negocios é problemático se che vai a luz a mellor tes o ordenador encendido, e no Concello pois xa o dixechedes vos, e nos fogares igual, se se queiran electrodomésticos e tal, e pois pasa de noite mellor non te enteras. No caso das ascensores que me afecta directamente, o ascensor pode tardar en fallar se hai un chispazo de luz pequeno e que non se note, pode tardar en fallar 6 meses, que xa non podes reclamar a nadie. E unha reparación do ascensor é unha cousa moi cara para unha comunidade de vecinos. Por poñer un exemplo que a mí se me ocurriu, vamos, que é unha cousa que non os señores teñen que terlo en conta, e se hai un problema real que o solucionan. Dito todo isto, eu teño 3 preguntas para a Concellera de Contas. Xa máis que responder. Vale, teño que... Bueno, poderéis responder en outro momento, non? Si vaime levar máis tempo a min preguntar que a ti responder. Vale, por meternos un pouco en contexto, isto ben relacionado co pleno anterior. Tal como se recolle na acta, e entendo que está ben, Pilar Martínez fixo a seguinte declaración que digo aquí tal como está recollido. Falando no debate orzamentario, falouse do punto morado na festa do viño tinto de Barrantes, e a este respecto Pilar Martínez dixo o seguinte: con respecto dos gastos, chegou unha factura do Concello de case 6.000 euros do punto morado na festa do tinto de Barrantes, entende?
E o ano pasado pagáronse 10.000 euros polo programa Conta Comigo. O que non pode ser é que se facturen algúns gastos de forma exagerada que se están aprobando. Unha das cousas a destacar é que o voluntariado non cobraban 0 euros, e os dous técnicos, dúas técnicas neste caso, a razón de 540 euros día. E ao mellor aí sí que se podían ter aforrado cartos para outros fins e non favorecer a determinadas empresas privadas. Ben, isto foi o que declaraxe nese momento. Co tema dos cartos non quixen entrar porque non tiña a minuta de memoria, entonces busquei na casa e teño o precio que se cobrou polo punto morado, que tamén lo debedes ter vos aquí. Bien, o servizo foron, e corrígeme se me equivoco, 43,75 euros por hora. Espera, buscámolo, non hai problema ningún. Igual, eu entendo que No, Iso pues se teño ti eu. fas unha afirmación, eu quero que se vexa Ben. si é certo que estás afirmando, Vale. que creo que xa estás rateando 4 euros en hora. Imagínate. pode estar É equivocado. dicir, claro, é que aí vamos. Pode estar equivocado, pero se decide Punto que morado. Bien, Eu creo deso é do que quería falar. Non esa exactamente factura, do detalle dos céntimos, Pero bueno. Espera, porque teño que topalo, claro. Si me avisas, busco. Si non, espera. É igual, sí, que canto consideres que me equivoquei en 4 euros, non pasa nada, vale o mismo, 43 euros a hora tampouco. Bien, é que deso é do que quero falar. Dame igual que sean 43 que 46. Non hai que non vou ter aquí. Vas ter suerte, No, se te dices 4 euros máis, admítechos igual, non pasa nada, Non é a No, pero cuestión. a factura non tengo desglose que eu quería enseñarlle. Teño Vale, igual- sigue. Ben, bueno. Tranquilo, Pepe, que acabamos pronto. O precio por hora foron 2 persoas profesionais, unha psicóloga máster especialidade en xurídica e criminoloxía e unha psicóloga educativa con especialidade en xénero. Bingo. Traballaron 24 horas cada unha. Perdona, 12 horas. Ai, espera, que non cheguei aínda. Espera. Horas de atención diaria, 12 horas. 12 horas de Aí o atención temos. diaria, sí. 2 días. 2 días. Sí, 3 días, do viernes ao domingo. 2 días. Eles O non presupuesto é 2 días. Bien, elas estuveron o viernes Lo pola tarde. buscamos, mira, Vale, sí, 2 viernes días. 31, Foi o que sábado, pasaron. día 1. Ves por que é bo que estean os papéis? Sí, bueno. Porque xa ibas contar o que non era. No, Vale, me iba a contar que sigue non ahora. era, o fin de semana. Bien. Pero- Elas facturaron 48 horas en total as dúas, sí ou non? A ver, Este é o presupuesto que ti firmaches. Supoño que facturaron o que pon aí, 2.160 euros, que dividido é o que sae 2000, 540 euros os datos día. que teño é que facturaron 2.100. A ver, Enrique, Vale, Aí vamos xa a ver. presentado un escrito e solicitade que se A ver. No sé quen é. Que non é, A ver, escoitade, Está firmado por se el, hombre. me de entrar no euro, Vale. me escoitades e me deixades falar, chegarei á pregunta. Chegarei á pregunta. 1.600. Ben, foron 48 horas de traballo. Bueno, se foron 2 días, non foron 3, nin foi 1, foron 2. Pon aí. Ben, sí, 1.050 euros cada unha das dúas persoas. 1.050, 540 cada día. A ver, Bien. Eu conto por horas de traballo porque o sábado estuveron máis de 12 horas. A ver. aquí pon 12 horas. E máis, ponche horario de 12 a A 4 16. e de 8 a 4. Que foi o que Acá. pasaron elas. Claro, É e dicir, de 8 a 4 son 12 horas, non? é o que pon o presupuesto. Bien, bueno. Sí, bien. A ver, estamos dando voltas, son 48 horas, son A ver, 48 fai a horas. pregunta, veña. Bien. Igual, polo que interpretei eu no pleno pasado, pues parecían moitos cartos. Bueno, así os psicólogos teñen o seu colegio de psicología, igual que os abogados teñen o seu colegio de abogados, senón que me corrija Dolores, onde establecen os precios. Os precios non os inventan. Hai unhas tablas e eles establecen os precios relativos. Ben, o precio de psicología xurídica, pois iso vos parecía caro, a atención profesional en procesos de atención e mediación, por hora, 90 euros. A psicología xeral, que vamos a entender que é a que se aplicou aquí, consulta de asesoramento en materia competente a calquera área de psicología clínica, educativa do traballo das organizacións, consulta de casos, asesoramento, tratamentos, estudios, análisis, etc., 53,86 euros. A formación, que o personal voluntariado houve que darlle unha formación que houve que pagar, e participación de sesións formativas considerando programación, preparación, exposición, etc., vai a 60 euros a hora. A formación foi aparte, Foi aparte, pero bueno, eu para que teñamos a referencia aos precios, porque aquí Miguel parecía moito, pero a referencia aos precios dos profesionales é esta.
Con todo isto, os precios que se aplicaron ao Concello están por debaixo deso, salvo que eu este equivocado, que non debería. Entonces, sabendo cales son os precios estándar para este tipo de servicios e sabendo que se pagou, teño 3 preguntas. A primeira, se a concelleira se reafirma na posición mantida no pleno anterior de que o custe laboral desde as profesionais foi exagerado, que foi o término usado. A segunda... Espera, vamos por partes, porque senón, mira, eu prefiro contestar. Eu creo que polo que leches, o que dixen foi que non que era caro o servicio. 2 días, 6.000 euros. Aquí dixeche que non se pode ser que se facturen algúns gastos de forma exagerada, co cal eu interpreto que se nos facturou... Dúas cousas. Eu o que dixe foi que o que non pode ser é que os voluntarios cobren 0 euros e os profesionais cobren 540 euros por esas 12 horas día. Eso foi o que di. Leo outra vez ao que ponga. A pregunta é, se te refirmas no que dixeche no pleno, que é que non pode ser é que se facturen algúns gastos de forma exagerada. Estábamos falando do que cobraran estas persoas. Referido ao que cobraron as persoas, falamos de que non pode ser que os voluntarios cobren 0 euros e estean as mesmas horas que vale, non te estou preguntando pero eso foi o que eu dixen dos salarios. Pues vouche replantear a pregunta. Consideras que os profesionales cobraron caro? Considero que o servicio para 2 días foi caro. Os profesionais é como todo, ti podes cobrar máis ou menos, Sí, pero te estou facendo unha pregunta. Outra vez? Sí, porque aquí dixose que eso era moito. Eu quero saber se nos parece que eso é solo para un exemplo, unha ambulancia, por exemplo, para a BTT cobran 300 e pico de euros. Solo unha cousa, é dicir, empezamos o debate hasta que saquei o papel dicindo uns precios que te dis que son, e eses que acabas de dicir, dilo ti. A min dime donde está. No, claro, igual que dicías os que estaban no presupuesto. O sea, Enrique, vamos a ser un poquito serios. Sácame o papel a ver onde están. E despois estamos como sempre, dicir, hai médicos que cobran 300 euros por consulta e hai médicos que cobran 50. Hai que valorar as cousas en función a o colexio médico ten os precios establecidos. Por eso che pregunto, vale. Canto consideras ti que debería cobrar? É que non o sei, Eu só che digo que para un concello, un punto morado. Eu sei que dixeche que aquí persoas cobraban 500 euros ao día e que se era moito. Outros 0 euros. Porque son voluntarios. Vale, bien. Gracias. Bien. Gracias. É un corpo voluntariado que funciona como corpo voluntariado. Xa está. Que non cobraron. Bien. Como outros voluntarios non Segunda cobraron. pregunta. A segunda era, pues, é que nada, é igual. Xa me quedou claro. E a terceira e última é se ti consideras que o punto morado en eventos como a festa do Viño Tinto, non só esta, senón outros que está vendo, se son innecesarios. No, para nada. Porque para nada. Declaraches que igual si se podían destinar eses cartos a outros fins. Claro, vamos a ver, si ti ao millor contratas persona directamente no concello que faga ese mismo labor, seguramente non che sae tan caro. Seguramente. Hai que velo, lógicamente. E o que sobre de aí, claro que podes destinar a outros fins. Por exemplo, que falabas ti, darlle e subirlle as subvencións á agrupación músico-cultural. Por eso quería clarificar a cuestión. Claro. Porque a sensación que nos levamos aquí... Mira, non, para nada. E máis, e vou che dicir unha cousa. Os 10.000 euros que custou o ano anterior, nos falamos aquí con Mónica cando foi. É dicir, pedir esa subvención igual que se pediu este ano, para o Conta Comigo, vale? Eses cartos denegaron a subvención. Literalmente, que nos dixo Mónica por que foi? Porque se equivocaron poñendo unha palabra na solicitud. E fixo esa solicitud tal cual se nos dixo da Xunta vale. Que se fixera. O que fora, é dicir, por unha palabra o Concello palmou 10.000 euros que ben veñan para invertir noutras cousas. Volvo a dicir o mesmo. Eso non quere dicir que está dicindo que o Conta Comigo está mal. E non dixe, de feito este ano volveuse a facer con subvención. Este ano veo a subvención. E sabes por qué? Porque fixetes ti, seguro. Vouche contar unha cosa que o alcalde... No, por favor. No, pero vouche contar unha cosa que sabedes porque vos lo dixo no seu momento, pero bueno. Que cando se nos denegou a subvención no ano 2000, no ano anterior, 18, e tal, Mónica, pode corroborar ela, e eu tuvemos unha reunión coa delegada de Igualdad en Santiago, porque nos pareceu injusto que nos dixeran eles como cubrir a subvención e depois non a denegaran. Porque se che din eles, pono así, pois nos puxemos así. A raíz desta subvención quedou claro que había unha eiva na propia subvención e o ano seguinte corrigiron a eiva e por eso este ano se pudo, porque este tipo de cuestións non aparecían. Podes corroborar se no 2018 viña recollido, en 2019 sí, efectivamente
non podo poñerme a facer campaña de eso porque foi unha reunión privada onde nos expuxemos uns problemas e ela nos aportou unhas solucións e eu agradeciño enormemente porque eu sou moi agradecido. Cando teño que reclamar, reclamo, e cando teño que agradecer, agradezo. Gracias a eso cambiaron as cousas para uns e para outros. Non pasa nada, pero bueno, efectivamente. Non foi porque eu fora de guai, Non, parece mentira que poñas a parir a Xunta por determinadas cousas que prometen e non sei que, e cando cometen un erro clamoroso según o que diste, chitón. No, bueno, eu cando estaba no equipo do goberno, cando estaba no equipo do goberno con outra xente, compartí opinións con outra xente, agora vamos a deixalo aí. En calquera caso, ben, a miña postura era esa, clarificar un pouco o que había pasado, porque a sensación que te habías dado, ao mellor perdiste mal que cho diga, pero a sensación que te habías dado é que había unha fronte de oposición ao tema do punto morado. Non, para nada. Por supuesto. Para nada. Eu prefiro que quede clarificado. E o tema da empresa privada é porque eu entereime non hai moito, é dicir, esas cousas antes levábalas ti, pero Mónica traballa como empresa privada, que eu pensei que era personal da Mancomunidade e non é. Ela factura como unha empresa privada todos os traballos que fai, polo menos o Concello de Ribadumia. E o CIN tamén. Vale, pois por eso se fala de empresas privadas. É dicir, ao mellor nós podíamos contratar un psicólogo e unha orientadora e o que ti consideres que hai que contratar. Que normalmente, precisamente, sempre falamos de que externalizar é máis caro. A que sí? Bueno, pois se contratamos unha empresa privada estamos externalizando, seguramente de forma propia, nos houvese saído bastante máis barato. Bueno, pois os que estás na Mancomunidade xa sabes o que tens que facer. O personal do CIN, esa persona pode estar contratado pola Mancomunidade e dar un servicio aos concellos. Eso é unha cousa que está na nosa man. Nadie me deixou sella na Mancomunidade, entonces ali non podo. Pero bueno, non temos personal municipal. Pero tiñas outros representantes de partidos pero non tiñan ali que podían dicir o mesmo, É dicir, en Cambados precisamente, que Mónica tamén traballa para o Concello de Cambados. E aí somos Cambados. O PSOE en Cambados xa non somos, O PSOE en Cambados fixo moita presión para que non Mónica, sino para que o personal da Mancomunidade tuveran outras condicións máis estables. Eu tamén, e o compañero de Somos de Cambados tamén, a nivel de despacho. Pero bueno, en fin, a Mancomunidade gestionase como se gestiona e pouco máis teño que añadir. E por a miña parte, penso que nada máis. Eran fáciles, pero para clarificar nada máis. Simplemente unha aclaración, solo unha cuestión, é dicir, a Mancomunidade gestiona pero a proposta dos concellos. O concello ten que propoñer e nós decidimos se queremos aternos a ese servicio ou non aternos a ese servicio. O Concello de Ribadumia na anterior legislatura prescindeu de prácticamente todos os servicios en materia de obras e servicios porque, bueno, pues adquirimos toda a maquinaria para precisamente levála nós. No caso do CIN pudo haber feito o mismo, simplemente para que non quede nada solto. É dicir, se houbera unha proposta ou se considerara naquele momento que, bueno, pues que o CIN, pues ou esta persona tiña que prestar os servicios de outra forma, pues habería que propoñer, ou se non, bueno, pues habría que gestionar de outra forma. En todo caso, e el tamén quere cambiar esas condicións, se falou aquí no seu día coa psicóloga, e teñen os seus procesos tamén. En todo caso, é o Concello de Ribadumia quen ten que tomar a decisión si está no CIN, se non está no CIN, ou se quere prestar ou recibir eses servicios por parte da Mancomunidade ou facemos con medios propios. Non é culpa da Mancomunidade. Non, claro, por suposto, non decía eso. Esas cousas parece que quedan así con dudas. Non era a miña intención interpretar que se interpretaba eso. Bueno, pues nada, algunha aclaración máis? Pues nada, pues damos por terminado este pleno. Nada, moitas gracias e boas noites.